Epílogo de Non Venal. Divisar o conflicto e declararse en guerra. A transformación non admite pausas nin concesións. As treguas non están permitidas nin tan sequera para facer reconto de baixas, pois vivimos nun estado de confrontación permanente e calquera alto pode supor unha derrota. O cambio interpélanos, explicítanos, transparéntanos, colócanos no plano máis visible para nós mesmos. Debemos entender que non é a contorna o que cambia, senón as nosas formas de entendela, de apreender o mundo, de soportar o seu peso. Na historia que está por escribir, o eu non será senón unha partícula indivisible dun todo, ou, pola contra, simplemente non será. O agora non é senón unha transición. Cada paso no traxecto nunca poderá ser o último, nin o máis intenso, só será o inicio do seguinte. A única norma, o espazo individual, a única promesa, a confluencia cara a un futuro mellor. Un 14-1 gravado na pel. No exoesqueleto elaborado para reforzar as partes máis febles. Soa, xogando coa cunca. As xemas tremendos sobre o borde de porcelana. O meu rostro alleo semellaba non espertar a súa curiosidade. Aprendera unha importante lección en cada unha das galaxias. Inocente, sentida, forte e feble, manifestando esas contradiccións como consecuencia de ser. De habitar un non lugar. As marxas non nos relegaban a un lugar definido. As marxas eran a nosa condición. Camiñábamos entre aquel vos indefinido. Interactuábamos. A liña entre ambos era invisible, pero existía. Esgrimíamos como único argumento as feridas e o non lugar. A periferia é un abismo que se cerne sobre os corpos, como manifestación física da súa identidade. Un límite difuso entre a discriminación e a condición do que é ilegal. A orde vive en todos os desterros, mesmo non sen lugar. Un convenio derractado polos outros e perpetuado polos que chegaran antes. Non importa ocupar o primeiro lugar, por iso non se corre cara ao exilio. Apréndese moi devagar, unha única lección para toda unha vida. O poder manifestase nas expresións, nas actitudes. O propio silencio contén o poder, a consolidación de todas as barreiras. Cada palabra redúceme, constrínxeme, simplifícame, catalógame. Teño medo de nomearme cando o poder se filtre entre os significados. Cada palabra ten aroma a exilio. A máis inocente das imaxes constitúe a cerna. A negación sabe tamén a desterro. Ollar a dereita e a esquerda. Agarda, non cruces, berras. Agarda, non cruces, murmuras apenas un segundo despois. A suavidade do medo permite percorrer as súas formas coas xemas. Mainamente. A culpa como motor de todas as cousas. A esencia que construí o ser. O corpo que se transforma segundo avanza, paso a paso, corrompéndose, fabricando unha máscara que describe unha emoción, unha dúcia de emocións con cada súa expresión adaptándose ás circunstancias. A culpa é a esencia da ira, da frustración que se exacerba, que se inclina, que avala en todas direccións sen normas preestablecidas. A culpa é o motivo de que aceptes a man sobre o ombreiro cando detestas o cheiro a suor das extremidades luxadas polo traballo e as horas, nas que non es máis que a culpa da ausencia. E cando a man chega ao ombreiro, cando finalmente repousa sobre a carne magoada, é a culpa que conduce os actos, que murmuran, que insidian, conducíndote a aceptar o mundo tal cal é. É así que cedes cando a man descende,
introduciéndose entre os tecidos e ispe o carácter do instante, e rezas, pregas como recurso último, concentrándote en cada fórmula, en cada sintagma, até pensar que nada máis existe. A culpa como motor de todas as cousas, a esencia que construí o ser, o corpo que se transforma segundo avanza, paso a paso, corrompéndose, fabricando unha máscara que describe unha emoción, unha dúcia de emocións con cada súa expresión adaptándose ás circunstancias. A culpa é a esencia da ira, da frustración que se exacerba, que se inclina, que avala en todas direccións sen normas preestablecidas. A culpa é o motivo de que aceptes a man sobre o ombreiro cando detestas o cheiro a suor das extremidades luxadas polo traballo e as horas, nas que non es máis que a culpa da ausencia. E cando a man chega ao ombreiro, cando finalmente repousa sobre a carne magoada, é a culpa que conduce os actos, que murmuran, que insidian, conducíndote a aceptar o mundo tal cal é. É así que cedes cando a man descende, introduciéndose entre os tecidos e ispe o carácter do instante, e rezas, pregas como recurso último, concentrándote en cada fórmula, en cada sintagma, até pensar que nada máis existe. A culpa como motor de todas as cousas, a esencia que construí o ser, o corpo que se transforma segundo avanza, paso a paso, corrompéndose, fabricando unha máscara que describe unha emoción, unha dúcia de emocións con cada súa expresión adaptándose ás circunstancias. A culpa é a esencia da ira, da frustración que se exacerba, que se inclina, que avala en todas direccións sen normas preestablecidas. A culpa é o motivo de que aceptes a man sobre o ombreiro cando detestas o cheiro a suor das extremidades luxadas polo traballo e as horas, nas que non es máis que a culpa da ausencia. E cando a man chega ao ombreiro, cando finalmente repousa sobre a carne magoada, é a culpa que conduce os actos, que murmuran, que insidian, conducíndote a aceptar o mundo tal cal é. É así que cedes cando a man descende, introduciéndose entre os tecidos e ispe o carácter do instante, e rezas, pregas como recurso último, concentrándote en cada fórmula, en cada sintagma, até pensar que nada máis existe. O grosor, esa concreción física, venosa e palpitante, é interpretado dende a perspectiva da construcción social como un elemento fundamental na consecución do prazer, aínda que se trate apenas dun acicate en canto o suxeito é vítima dunha sobreestimulación a partir da norma ou da anteriormente citada construción. O esfínter é interpelado só polo xemido que o suxestiona. Unha delicada interconexión na que a lubricidade das partes xoga un papel primordial. Os latexos trasladan o seu epicentro. A lentitude extrema no avance desinhibe. A silueta reconfigúrase na procura da intensidade, contendo a respiración. O grosor, esa concreción física, venosa e palpitante, é interpretado dende a perspectiva da construcción social como un elemento fundamental na consecución do prazer, aínda que se trate apenas dun acicate en canto o suxeito é vítima dunha sobreestimulación a partir da norma ou da anteriormente citada construcción. O esfínter é interpelado só polo xemido que o suxestiona. Unha delicada interconexión na que a lubricidade das partes xoga un papel primordial. Os latexos trasladan o seu epicentro. A lentitude extrema no avance
desinhibe. A silueta reconfigúrase na procura da intensidade, contendo a respiración. Son capaz de detectar os obstáculos, pero xa nada me parece imposible. Transitamos un estado distinto onde as barreiras son apenas restos dun pasado que xa non nos representa. Renunciei ao non saber para desandar o camiño, aprendendo a desaprender, desembarazarme do meu xénero, de calquer elemento obsoleto que me identifique como un ente distinto ao propio eu. Estudei o canon para decidir que o meu corpo non encaixa en ninguna categoría. Esvaín toda mostra de civilización, de construir o meu estado para redefinirme en función dos meus propios desexos. Conculquei as normas que definen o meu tempo e o meu lugar, a miña idade e o meu sexo, o meu espazo, o meu traxecto. Convertín en proscrito o meu nome. Nada é xa válido. Non existen as superficies máis aló dos nosos corpos. Non hai dinámicas predefinidas. Non hai protocolos que sucumban ao utilitarismo. O prazer carece de forma definida, de comprensión alén dos mecanismos que nos trasladan á satisfacción dos desexos. Iniciamos a nosa propia dictadura proletaria. Derrubar as vellas estruturas de poder, o poder mesmo, é a primeira aposta, a primeira gran vitoria incruente, contando só coa nosa disidencia, a nosa renuncia, o abandono de toda pertenza, excepto aquela que identifica a nosa causa.